Con máis de 300 deportistas absolutos e dun cento nas categorías de base, a 38ª Carreira Popular de Pascua acontecida en Padrón convertiríase na gran cita do atletismo galego pasado sábado día 15 de abril. A competición daría comezo ás 10:45 ca carreira dos menores. Serían en total 5 probas con gran participación que serviron como teloneiros para a proba grande programada ás 12 horas do serán. Gran ambiente na saída con moito público aplaudindo os atletas. Na categoría absoluta, cun total de 10.500 metros de percorrido, a victoria sería para Uxíoa Buín-Ares cun rexistro de 32 minutos e 10 segundos. Por diante dos atletas do Sampaio, Antonio Serrat e Luis Miguel Velázquez, este en dura pugna con Naka Esadawi da gimnástica de Pontevedra. Hola, son Uxíoa Buín, son aquí del Estrobe, aquí veciño de Padrón, e, bueno, sempre participo aquí na Carreira Popular de Pascua. Hoxe deuse moi ben, consegui a miña cuarta vitoria aquí, e, bueno, pues, moi contento co ritmo de carreira e con poder gañar, porque a verdade había bastante nivel. Pero bueno, gracias a toda a organización e a todo o público que se animou hoxe a vir aquí a disfrutar destas Pascuas de Padrón. En mulleres, a atleta internacional Paula Mallobre do Club Atletismo Dental Seoane Pampín fíxose ca primeira posición cun rexistro de 37-39, que ademais colocaría na 33ª posición do nutrido pelotón da competición padronesa. Bueno, aquí estamos noutra edición máis desta carreira de Pascua de Padrón, a miña segunda participación e, bueno, segunda vitoria, super contenta co resultado e, bueno, as sensacións foron boas, o recorrido foi super bonito, con respecto a fai 2 anos fixeronlle hai uns pequenos cambios e a verdade que moito máis fermoso e nada, a seguir e desexemos a todos un fin de Semana Santa moi feliz. Marinela Mayo, do Club Atletismo Sar Bermú Petroni e Ariana González, do Club Atletismo Trega, acompañarían a Ares no pódium. A entrega dos distintos premios e trofeos poríase punto e peche a esta interesante xornada pedestre que, coincidindo cos días festivos e o excelente tempo, sería empregada por moitos dos participantes para o lecer unha vez rematada a súa proba. Bos días, un ano máis aquí en Padrón. Agradecer a todo o mundo por participar nesta carreira, dar as gracias a Reis Estevez, a Uxíoa Buín, Paula Mallobre, bueno, a todos estes que fan de Padrón un día grande como hoxe. O tempo acompañounos este ano, polo menos non nos choveu, pero darmos as gracias a todos, a Federación de Atletismo, é o único que podo facer, porque sin esta xente toda, isto nunca chegaría a facerse, cada vez hai máis asistencia, e, bueno, cando acompaño o día tamén dá gusto. Moitísimas gracias, a ver se para o que ven o facemos un pouco mellor, se pode ser.